O meu conto titúlase Aquel neno e aquel vello. Aquel neno tiña uns pais famosos e un día tiveron que facer unha viaxe moi longa. Entón o neno quedou na casa da avó. Aquel vello xa estaba xubilado e ia todos os días a pescar ao río que estaba preto da casa da avó. O neno, cando estaba facendo os deberes, miraba para a ventá e dicía: pobre vello, sempre pescando e nunca pica ningún peixe. E o neno e o vello sempre miraba e dicía: pobre neno, sempre mirando para a ventá sen ningún xoguete co que xogar. Entón, un día o neno colleu as sobras da comida e botounas ao río. E o vello ia para o río e cando lanzou o anzuelo picaron moitísimos peixes e foi comprarlle un xoguete ao neno. Cando volveu para petar a casa da avoa para darlle os xoguetes, a avoa díxolle: grazas por os xoguetes, vello. E o vello dixo: de nada, e volveu para casa. Ao seguinte día, que o neno volveu a echar as sobras e o vello volveu a pescar moitísimos peixes e foi mercar un xoguete para o neno. Entón, o petou na casa da avoa e non estaba. E despois de un rato volveu para casa. Ao día seguinte volveu a petar e non estaban tampouco. E foi para a feira. E cando encontrouse a avoa e preguntoulle: onde está o neno? Fouse cos seus pais de vacacións a Gran Canaria, ao hotel Estrela Brillante, na habitación 112. Por qué? Porque quería darlle uns xoguetes. Pois non está. Pois adeus. E marchou. Despois, ao que daban unhas sobras da comida, e o vello pescou moitísimos peixes. Entón conseguiu diñeiro para o avión. E chegou ao hotel Estrela Brillante e foi á habitación 112. E abriu o neno e dixolle: aquí tes uns xoguetes. O neno colleu os xoguetes e deixounos ali e foi a darlle un gran abrazo.